Vamos a Iván Somoza e xa, ao outro lado do fío telefónico. Iván, que tal? Boas tardes. Boas tardes ou bons días. Sí, Que tal? que tal? Bueno, pois a verdade é que impresionados, non? Por eses últimos resultados, sobre todo xa estamos acostumados, non? A que o Clube Galaecia Raiz acuda con numerosísimos participantes a cada unha das probas que se celebran e tanto, como dicía antes, aquí no Campeonato Galego como tamén a nivel nacional. Podemos explicar un poquinho así como lles foi nas últimas citas? Sí, bueno, que tal? Bons días. Bueno, la verdade é que hemos empezado bastante ben o ano. Hemos empezado con varios campeonatos galegos e de España e bueno, con bastantes bons resultados. Por ahora tivemos a finales de febreiro o Campeonato de España de OP, de categoría Sprint. Bueno, non sei se primeiro simplificar un pouco para explicar qué categorías hai, ¿no? Podemos decir que competimos por un lado en carreiras AP, por outro lado hai carreiras de orientación en bicicleta e por outro lado hai carreiras que combinan bicicleta, carreira P e kayak, que se chaman ride, que combinan son carreiras máis longas e normalmente se fan en equipo. O que tivemos en febreiro foi o Campeonato de España categoría urbano, de carreiras urbanas, son cortas, e bueno, aí o mellor resultado que tivemos pois foi o subcampeonato de España na categoría junior da selección galega, no que hai tres dos 4 componentes son do Club Galaecia, Anxo, Carla Somoza e Jana Albarrán, e bueno, foi como empezamos o ano, moi ben. A semana pasada foi o campeonato de España de selecciones autonómicas de Raid de Aventura, que son as carreiras longas por equipo. Esta foi unha carreira de 8 horas, perdón. Estas carreiras poden ser hasta de 5 días de duración. En esta carreira, pois, o equipo formado entre componentes de Galaecia e Pasatempo, pois con Felipe Peña como membro de Galaecia conseguiron o campeonato quedar primeiros no categoría absoluta. En categoría juvenil quedaron segundos, donde estaba Carla Somoza, e bueno, foron moi bons resultados, a verdade. Bueno, esta semana competimos na Liga Galega de Raid de Aventura, que tamén foi outra carreira de 7 horas por equipos, no que o mesmo Felipe Peña conseguiu o primeiro posto na categoría 3.0, e bueno, eu como fillo, conseguimos o segundo posto na categoría 2+1, e además entregaron os premios da Liga Galega do ano pasado, ¿no? Donde gañou o equipo de Felipe Peña, Galaecia Pasatempo, na categoría 2+1, pues conseguiron tamén o terceiro posto outro equipo de Galaecia con Antonio Peiteado, Elena Bujía e Fernando Silva Rey. Bueno, por lo que nos comentas, estupendos resultados en todas estas competicións e, por certo, o que chama máis a atención é que habitualmente acuden sobre todo ás probas que se celebran aquí en Galicia moitísimos integrantes do clube. Me comentabas antes que rondando 70, 80 e ás veces aínda máis. Sí, pois mira, este fin de semana que ven agora temos unha carreira en Lugo, no Club Fluvial, a cuarta parte dos apuntados son do Club Galaecia. Vamos cerca de 80 atletas ou riders do club, bueno, é o club máis numeroso de Galicia, sí. A nivel galego sí que solemos movernos moito máis. A nivel nacional xa costa un poquinho máis moverse, porque suelen ser carreiras moi lonxe. Acudimos un número menor, pero bueno, sempre que o facemos peleamos polos podiums. Está claro que sí, e ademais un deporte que polo que estamos a ver tamén é moi familiar, porque ti en concreto participas cos teus fillos. Sí, bueno, aquí nos clubs, sobre todo os que máis nos movemos por familias. Este deporte é moi complicado dedicarse a él se non se dedica e non corre a tua familia. De feito, todos os que acuden a ver unha carreira acaban apuntándose e querendo correr tamén, porque é moi divertido, non? Entón, bueno, o objetivo máis importante é conseguir implicar a familia e que a familia vaya e disfruten todos en conjunto, non? Cada un na súa categoría, non? E así facemos, nos estamos viaxando continuamente toda a familia disfrutando das carreiras.
E ademais así ten que ser, porque polo que vemos prácticamente non tedes un fin de semana baleiro. Sí, é así, a verdade é que os fines de semana se non se traballa, os que non traballamos, pois sempre temos algún viaxe organizado, non? Ahora este fin de semana temos a carreira no Club Fluvial, a semana seguinte hai probas da Liga Nacional en Cuenca, despois temos hai unha carreira de orientación en bicicleta cerca de Melide, en Santiso, e despois en Semana Santa temos o Campeonato de España de carreira de orientación de monte na Cerdaña, cerca de Andorra. E bueno, seguimos logo xa organizando un club, un raid en Fene, unha carreira de raid en Fene o 18 de maio, e xa en maio pois tamén organizaremos dúas carreiras de competición en carreira sprint en Bastiagueiro. Bueno, pues non contentos con acudir a prácticamente todas as probas a nivel nacional. De feito, me comentabas unha que vai a ter lugar en Andorra, e tamén o clube se encarga de organizar a que me comentabas que vai a ser en maio, non? En Fene. Sí, hai que se queremos correr tamén temos que organizar, eso está claro, non? E sempre temos que organizar algunha carreira ao longo do ano, normalmente organizamos 2 ou 3, un RAI, como neste caso que é o que máis traballo dá, porque é unha carreira moi longa, con moitas seccións que ocupa moito territorio. De feito, esta carreira de Fene pois é un territorio que ocupa desde Fene hasta Pontedeume, leva máis tempo traballalo. Outras carreiras se organizan quizá máis rápido, pero bueno, todas elas necesitan moita dedicación. Se queremos correr, temos que organizar, lógicamente. Pois o comentaremos todo iso aquí en estes micrófonos contigo e con tamén máis integrantes deste clube. Iván Somoza, moitísimas gracias, como sempre, por atendernos. Moitas gracias a vostede. Un saludo, ata logo.